deprimente o nivel ao que vostede leva o debate, tanto aquí como nas comisións. Non imos a meternos nese fango. Vimos a un debate político, pedimos rigor e por iso pedimos a comparecencia para facer preguntas á señora concelleira que é a máxima responsable de sanidade. A única cousa do seu discurso que vou a mencionar é que vostede trasládalle continuamente, o fixo tamén a señora Mosquera, a responsabilidade dos profesionais cando fala, cítalos aquí, permítese citalos, cando o que se ven a dirimir son as responsabilidades políticas. Isto é o legislativo, o é que vostede está defendendo un debate no executivo e ademais de tecnócratas. Non necesitamos ser virólogas para vir a dar aquí un debate político. Señora Mosquera, vostede fixo o mesmo. Aquí non acusamos os profesionais de improvisación, senón a vostede. É vostede a máxima responsable da sanidade do noso país. Responda por iso. E, polo tanto, non se esconda detrás dos profesionais. É vostede a responsable. Se para vostede a xestión do Ministerio é impecable, señora Mosquera, ese outro motivo polo que a vostede lle ven grande ese sillón que está ocupando. É vergoñento que vostede poda teño rostro de defender esa terrible xestión do Ministerio. Aquí nunca se admiten os erros, non hai capacidade de autocrítica. Kit básico. Dixo kit básico en atención primaria e urxencias. E ese é o número un, según vostedes. E por que falan nos protocolos que vostede dixo aquí e que teñen colgado na súa web de equipos de protección individual nos puntos de atención continuada? Explíquenos aquí por que veñen no protocolo se non se proporcionan. Algo está mal, ou está mal o protocolo ou a información que vostede está trasladando hoxe aquí. E non diga, por favor, que por iso compraron diferentes traxes. De verdade, vai nos facer creer que os erros que hubo na compra dos traxes dos equipos de protección individual se fixeron a propósito. Primeiro se mercaron traxes inadecuados, foi recoñecido, e despois se mercaron traxes que non servían, aparte de porque son permeables, porque eran todos tallas, a mesma talla, non sei se porque non existían, ou mellor non había no fabricante, non o sabemos, pero se iso fora así, vostede ten obriga de dar aquí esa información. Información é o que reclaman os profesionais, e sin información, evidentemente, o que hai é medo e desconfianza hacia os gobernos, e non é para menos, eu sentiría absolutamente o mesmo. Formación en cascada, encantan os eufemismos. Formación en cascada, vostedes de chama a que sexan os profesionais os que se ensinen entre eles as cousas que debería estar ensinar a propia Consellería de Sanidade. Formación en cascada. Segundo a lei 31/95 de prevención de riscos laborais, os empregadores, neste caso a Administración Pública, ten a obriga de proporcionar a formación teórica e práctica. Non son os profesionais os que teñen que ensinarse entre eles, formación en cascada. Ben, pero non respostou vostede as preguntas que se lles fixo. Que van facer con eses enfermos e enfermas de diálise, no caso, suposto, non queiramos que suceda, porque en estas condicións agardemos que non, de que chegue un paciente e infectado do virus do ébola. Señora conselleira, a porta, segundo vostede, que por esa saída de emerxencia que vostede di que é unha porta independente, está á dereita a entrada para hemodiálisis e a continuación as habitacións. Sí, porque eu coñezo ese centro. Como van facer para trasladar a outro lugar a estes enfermos e enfermas que acuden ao servizo de diálise? Donde están esas duchas, señor conselleiro? Quero verla. O sea, non sei onde están. Si quere, vamos xuntas ao hospital e vostede me ensina esas duchas onde están, porque non existen, señora conselleira, salvo que fale datos bestiarios. Onde están? Vostede non respostou. Por que non hai esclusa de limpo e sucio? Por que a mesma? Onde se van a quitar e poñer eses traxes? E, por certo, dixo que non é infrecuente que houbera salas de illamento, pero é que non existen en moitos centros, en moitos servizos, onde deberían existir para outras enfermidades. Esa é a realidade, que a sanidade pública está como está. E, por certo, se lle dixen aquí, non respostou, nestas habitacións non funciona correctamente a presión negativa. Non sei se vostede o sabe ou probablemente deberá informarse de como están agora mesmo. E repito, reitero, menos un 18% de orzamento en saúde laboral. E xa para rematar, porque sei que non vai a respostar a nada como fai sempre. Contrón en África, ainda que só sexa por egoísmo. É de vergoña o que dixo vostede aquí. 4,1 millóns de euros só de cooperación. Esa é a responsabilidade do goberno galego dos países de África. Nada máis e menos.